Imos a dar as pautas para facer un bo comentario de texto. O comentario de texto ten que ter unhas consideracións previas. Pensad en un exercicio que vale 2,5 puntos, que pode ser ou ben o exercicio 3 ou ben o exercicio 4. Neste caso estamos falando de fontes escritas, por lo tanto só pode caer en un dos dous apartados. Sempre teredes dúas opcións, a opción do século XIX ou a opción do século XX-XXI. O importante, de alguna forma, é que mirades tamén os tempos. Aproximadamente teredes 30 minutos para elaborar este exercicio. Que temos que facer para facer un bo comentario? O primeiro, centrar nosa atención en ler o texto con atención. Posteriormente, subliñar as ideas máis importantes. E unha vez que temos estes dous aspectos feitos, deberemos centrarnos en redactar un pequeno esquema que nos sirva de guía de o que vamos a explicar e como vamos a facer. Posteriormente, pasamos á estrutura. A estrutura ben determinada por os epígrafes que contén o exame. En primeiro lugar, identificación do texto. Se trataría de determinar cal é o asunto, es decir, o tema do comentario. O segundo punto é a contextualización do documento. E aquí, la PAU nos incide, perdón, a CIMA, nos incide moito nas pautas que hai que dar. Habría que determinar unha cronoloxía histórica precisa, es decir, insertar o texto nun contexto ou unha etapa histórica concreta. Ademais, hai que señalar o autor e ademais hai que falar sobre a intencionalidade que podía ter este autor cando redacta ese texto. E por último, teníamos que ir á fase do comentario, que é o apartado máis importante. Aquí nos estamos hablando 1,5 puntos. Teríamos que explicar as ideas fundamentais que subliñamos previamente. Como facelo? Pois seguindo o esquema de antecedentes, explicación dos trazos fundamentais e logo as consecuencias. Eso sí, ten en conta dúas cousas. A primeira, tedes que facer citas literais explícitas aos textos. Tedes que coller frases do texto, poñelas entre comillas, e que sirvan para reforzar ou consolidar os argumentos que vos explicaras. E a segunda cuestión é que tedes que engadir contidos, é dicir, tedes que ampliar a información. Non ser só con decir o que di o texto, que iso é parafrasear e que incluso está penalizado. Para pechar o noso comentario, o que temos que facer é unha conclusión. E a conclusión pode ir en dúas direccións. Na primeira, facer, digamos, unha valoración xeral de todo o que acabamos de explicar, ou ben facer unha profundizar, digamos, no momento esencial que se está a vivir e como vai a desenvolverse no futuro. Por último, non perdades nunca de vista que ten que ser un exercicio presentado con coherencia, con cohesión, es decir, que as partes estén interrelacionadas e con corrección gramatical, léxica e ortográfica.